Acabamos de ter a primeira reunión con todos os alcaldes e alcaldesas que foron máis afectados durante estes incendios deste verán. A verdade é que nós queríamos que nun primeiro momento, lóxicamente, había que apagar os incendios. Estivemos todos os días, estivo o presidente prácticamente nos incendios, o pé do cañón, no centro de coordinación. E unha vez rematados os incendios, o que fixemos foi o que falamos naquel momento, non? Primeiro, establecer un decreto e facer as axudas das distintas consellerías para todos os damnificados. Creo que neso foi en un tempo récord, puxémolas en riba da mesa e aprobamos nun Consello Extraordinario o pasado venres, como saben, na cidade de Ourense. Foron publicadas no Diario Oficial de Galicia e, evidentemente, abriuse o prazo para que todos os damnificados podan presentar as súas solicitudes de axuda. Pero, a partir de aí, a pesares de tamén ter reforzado os servicios de atención á cidadanía a través do 112, de ter aberto 16 oficinas dende este luns a disposición de todos os afectados espalladas por todo o territorio para facilitarlles a petición desas axudas, sí que creíamos que era necesario ter unha primeira reunión cos alcaldes e poñer en riba da mesa, en primeiro lugar, cales eran esas axudas que tiñamos establecidas, axudas que van dirixidas a diferentes sectores, pero que tamén van dirixidas aos distintos concellos que foron afectados. Eso que fixemos hoxe, falar un resumen de todas as axudas, escoitar tamén algunha suxerencia ou intervención de algún dos alcaldes que quixo facer e solventar algunhas dúbidas, non? É un primeiro toma de contacto para estes meses que quedan por diante nos que hai que empeñar o noso traballo e tamén estar, como estivemos no momento de extinción, estar agora no momento das axudas preto deles, preto dos concellos e dando a cara e intentando axudar a todos os damnificados. Eu creo que a reunión foi moi proveitosa. Quero agradecer tamén, primeiro, que viñesen a formar parte desta reunión, que participasen na reunión, e tamén quero agradecer o ton construtivo que fixeron ou que tiveron todas as intervencións dos diferentes alcaldes e alcaldesas, porque creo que no que estamos, igual que estábamos antes para apagar os lumes, agora estamos tentando axudar e buscar solucións prácticas e medidas cara ao futuro.